Ola a todos e a todas. Hoxe o que imos facer será montar un programilla que se chama Roundcube, que se trata dunha aplicación web que nos permite utilizar servidores de correo, servidores tipo IMAP, servidores SMTP, etc. Vale? Ben, este aplicativo é un aplicativo de software libre, pero precisa de un contorno LAMP, é dicir, un servidor web, por exemplo, un Apache, con PHP e cunha base de datos, vale? Xa non é a primeira vez que montamos un contorno deste estilo, pero, bueno, a modo de repaso, ímolo voltar a facer. Vale, entón, comezaremos actualizando repositorios. Bueno, convén dicir que parto dunha máquina, dunha Ubuntu desktop de 32 bits. Bueno, neste caso puxenlle 2 GB de RAM, vale? O tipo de máquina que xa estamos acostumados a feitos a traballar con ela, vale? Bien, repositorios actualizados, e procedemos coa instalación do Apache. Xa vou abrindo o navegador web para probar que o Apache se instala correctamente. Ben. Accedemos á ruta do servidor e correcto. Aí o temos o Apache funcionando. Vale. Seguinte paso, pois, por exemplo, instalar MySQL. Bien, MySQL pídenos, como sempre, a clave de usuario root. Eu vou poñer a de sempre, vale? ABC 1, 2, 3, punto. Vale, rematou. Seguinte paso. Vale, xa temos o servidor web, temos o sistema gestor de base de datos, agora imos con linguaxe de servidor, en este caso PHP. Instalamos a versión 7, no noso caso daría un pouco igual, instalar a 5.6 ou a 7. Ben, instalado PHP, que é o que nos falta? Enlazar este PHP co Apache. É dicir, instalar o lib Apache 2, o módulo de Apache para PHP. Ben, xa teríamos o contorno LAMP instalado. O que pasa que neste intre non temos ningún interfaz gráfico para acceder ás bases de datos. Que facémoslo? Pois, por exemplo, instalar PHP MyAdmin. Vale, que é este interfaz web escrito en PHP que permite acceder ás bases de datos en MySQL. Ben, importante, el configura automáticamente o servidor co que vai traballar, vale? É importante escoller un dos dous, vale? O Lite CCPD, que é o que ven por defecto con a distribución Ubuntu, e o Apache. Eu vou indicar Apache, pero ollo, non vale con poñer o cuadriño só aí, o cuadriño vermello no sitio. Hai que pulsar a barra espaciadora, vale? Para seleccionar e darlle a aceptar. Teme pasado de alumnos que non
que, bueno, por lo que sexa, non son conscientes de que hai que seleccionar ca barra espaciadora, non seleccionan o servidor web e non funciona. Vale, hai que configurarlo dun xeito manual, bueno, hai que facerlo dun xeito un pouco farragoso, vale? Ben, configurar a base de datos por defecto, dicimoslle que sí, e pídenos un contrasinal para usuario PHP MyAdmin. Vale, o contrasinal é o mismo, ABC123 punto. Vale. A nivel de seguridade isto é un pouco un crimen, non? Pero, bueno, para o nivel que e para o módulo que está desenvolto este vídeo, penso que é suficiente. Ben, vamos probar se está todo correcto. Aquí temos PHP MyAdmin. Isto xa quere dicir que funciona tanto PHP, que funciona tanto MySQL, e, bueno, o servidor web xa o probamos, vale? Ben, non queremos que nos recorde o contrasinal, vale. Xa que estamos aquí, precisamos crear unha base de datos nova, vale? Imos chamarlle roundcube db. Creamos a base de datos, esta será a base de datos na que instalar ou que utilizar con roundcube. Ben, listo, contorno preparado. Imos descargar o aplicativo. Batemos a página web. Descargamos a versión completa, vale? Dicimos que sí. Vale, xa está descargada. Faremos os pasos desde a consola, eu manexo mellor a consola que desde o Nautilus. Vale, imos a descargas e comprobamos que aí está o arquivo comprimido. Vale, para descomprimir un tar, o de sempre, tar menos xvf, que son as opcións, o arquivo descomprime, e agora xa podemos eliminar o arquivo descargado. Vale, quedámonos só co directorio. Ben, este directorio hai que movelo ao document root do servidor web. Entón, para mover un directorio sempre facémolo con cp -r, é dicir, recursivo, o noso directorio e aonde o queremos mover. Vale? O document root de Apache var whtml. Isto hai que poñerlle sudo, é dicir, hai que ser superusuario, senón non temos permisos de escritura en var whtml. Vale? Se nos fixamos, ainda está aí o directorio, xa o podemos eliminar, presupoñendo que foi copiado correctamente. Vale? Para eliminar rm é recursivo. Vale, eliminado. Agora imos ao noso directorio, ao noso document root, e aí temos. Vale, imos de cambiar o nome, porque roundcube mail-1.2.4 non é demasiado intuitivo, máis que nada porque temos que escribilo despois na URL, perdón, na barra de navegación do navegador. Ben, permiso denegado porque temos que ser superusuarios. Vale, e xa o temos. Importante, hai que facer propietario, bueno, superusuario, deste directorio ao usuario da Apache. Vale. Isto que quere dicir? Agora mesmo o propietario sería o root, que foi o superusuario que o copiou. Como root non vai haber, Apache non terá permisos de escritura. Haberá arquivos de configuración, etc., que deberá escribir. Vale? Se non ten permisos, non pode escribir, co cal teremos que facer a man, escribir, abrir un editor de texto, escribilo, etc., etc. Facendo isto, o sea, incluindo como propietario o usuario de Apache, xa non teríamos este problema. Fixadevos, son o comando para facer propietario, usuario, grupo, cartafol, directorio, é recursivo, vale? Para que o faga para todos os subdirectorios. Ben, agora procedemos a instalalo. Para instalar non hai máis que ir ao document root, o cartafol
acabamos de crear, e ollo, se facemos isto, non tenemos acceso. Por qué? Porque igual que Moodle, hai que acudir, ou que Joomla, hai que acudir a un directorio de instalación, vale? Unha ruta específica para a instalación. Ben, aquí temos o instalador, vale? Chequea as extensións que temos, chequea a versión de PHP, bueno, hai cousas que non temos, pois, por exemplo, diferentes xestores de base de datos que non nos interesan, vale? Con MySQL chegaría, vale? Algúnas extensións que tampouco nos interesa porque non imos utilizar, como LDAP, etc. Vale? Entón, damos a seguinte, vale? Aquí, importante, que é o que temos que cambiar? O único que temos que cambiar é a configuración da base de datos. Imos utilizar MySQL, o servidor está en localhost, é dicir, está en local. A base de datos non é roundcube mail, senón é roundcube db. E o usuario, que non é moi apropiado, pero é o root coa contrasinal que xa coñecemos. Vale? Importante, na configuración de IMAP, hai que quitar o localhost, vale? Para que? Porque deixando en blanco aparece un cuadriño de texto para indicar o servidor que nos queremos conectar. Ben, ollo, bueno, xa vos explicarei despois, vale? Algo máis que tocar? Nada máis. O resto deixamos tal cual poderíamos engadir a linguaxe, pero bueno, deixamos tal cual. Damos a configurar, vale? Esta mensaxe indícanos que se escribiu ese ficheiro de configuración. Isto foi polo tema dos permisos, vale? Damos a continue. E o único que nos avisa é de que a base de datos non está inicializada, vale? Inicializamos a base de datos e xa teríamos o roundcube instalado, vale? Aquí nos vemos unha mensaxe de que, bueno, é importante ou eliminar o directorio de instalación ou activar a casilla de que, ou desactivar a casilla de que non queremos que se instale de novo, vale? Bien. Vale, aquí temos a pantalla de inicio. Ímonos conectar a un servidor externo. Poderíamos facer con un servidor interno, montar un servidor de IMAP e tal. Sería un rollo. Non é que fose un rollo, sería, bueno, moito máis laborioso e para que nos compete a día de hoxe, temos conectar con Gmail, vale? Eu vou utilizar a conta de aquí do centro. Sí, é unha conta Gmail da que pon exactamente.net, vale? Unha conta proporcionada por Gmail, que, bueno, que utilizamos no instituto. A contrasinal da miña conta e temos que poñer os parámetros de conexión. Bien, Gmail utiliza SSL, co cal hai que indicar o protocolo SSL, o nome do servidor, imap.google.com, e ollo, o porto. Por defecto, non sei se vos fixastes, IMAP utiliza o porto 143, vale? Pero utilizar SSL e Google utiliza este porto en concreto, co cal indicamos este porto, facemos login e fallou. A ver se me equivoquei coa contrasinal, un segundo. É bastante probable que me equivocara con a contrasinal. Vamos para con outra conta, a ver se tipo de conta. SSL-imap.google. Ya está, non nos preocupéis. Estaba metendo a pata con nome do servidor. imap.gmail.com. Podemos voltar a vamos a ver, cruzamos os dedos. Algo estou facendo mal. Un segundo. E conseguí entrar. Estaba metendo mal tanto o nome do servidor de Google como o contrasinal. Vale? Bueno,
E isto é todo. Veña, grazas, un saúdo. Chao, chao.